adoptarías de entre estas aumento da vigilancia para aumentar a seguridade, centros de axuda económica, comedores sociais, etc., programas de reinserción, programas de integración para acabar coa discriminación, para combater a delincuencia. De reinserción. Consideramos que se deben volver a integrar na sociedade para que poidan levar unha vida. Se, por exemplo, tendes un amigo que se está metendo na delincuencia, que medidas adoptarías para ayudar? Falaríamos con él para informar sobre as consecuencias e como está a situación. Penso que xa debería saber, se non quer seguir o noso camiño, pois tomar medidas maiores como falar cos pais ou os seus encargados. E se os pais non ten efectos, pois avisar as autoridades. Respecto a este caso, cales terían máis A eficacia ver, a longo prazo? dependería do caso. Pode ser tan eficaz falar con ele ao principio se lle sirve, pero tamén é moito máis eficaz noutros casos falar xa cos pais directamente, porque se sabes que non vai ir polo teu camiño, depende de quen. Entre mellorar a economía e concienciar sobre a violencia, cales elegiríades para que a persona non empezase Pensamos que é a concienciar a xente sobre a delincuencia. Moito tempo. A ver, pensamos que se a xente xa está concienciada con que a delincuencia non é boa para eles, intentará buscar outros medios para conseguir cartos e non a delincuencia. Que é o machismo? Unha actitude, un pensamento ou unha acción? Actitude. E vos que pensades? Que é unha actitude ou... É un pensamento. Que vai ser? Que piensas? A muller é menos Claro que vamos cambiar a resposta e vamos dicir que é un pensamento. É unha actitude. Cal das seguintes actitudes ten máis probabilidade de provocar un cambio a corto prazo? A. A brutalidade. B. Cambiar o corpo directivo das institucións. O número de mulleres igual ao dos homens. E C. Cambiar as diferencias existentes entre homens e mulleres. Entre homens e mulleres. A existencia do movimento feminista supón un recoñecemento real de que existe diferencia entre homens e mulleres. Sí, porque... Porque loitan polos seus